A ver, está claro que cambiou a dinámica en estes dous últimos partidos, que perdemos dous encontros contra grandes rivais, pero que creo que nos dous estuvemos dentro do partido, tuvemos as nosas opcións, non? En Zamora, o co Zamora con ese penalti faltando 4 minutos que nos podía dar un punto, e outro día en Guijuelo, creo que competindo frente a un gran equipo, poñéndonos por diante no marcador, pero que condicionado por quedarnos con 10 o empate tan cedo deles. Sí, a ver, o do gol queda un pouco nunha anécdota, non? É certo que nós o que queríamos era ser o primeiro equipo que ganara en Guijuelo, pasamos momentos complicados no inicio do partido, creo que o nivelamos ben, nos puxemos por diante, tiñamos un pouco o plan de partido que queríamos por diante, pero esa expulsión por retrasar un saque de falta a 50 metros da portería, un futbolista que xa estaba amonestado, interpretala como pérdida de tempo e deixarnos con 10, pois creo que nos condicionou, depois o empate que chegou prácticamente 4 minutos despois de quedarnos con 10, non? Aí sí que xa se puxo o partido prácticamente imposible. Está ben, non? Creo que un pouco por precaución, un pouco porque notou unhas molestias pequenas no aductor, tal e como estaba o partido, el ven de estar moito tempo sin xogar, non queríamos asumir riscos, preferimos trocalo e, a semana empezou os primeiros 2 días un poquinho a menos ritmo que o resto do equipo, pero xa está cos demais e supoñemos que, faltan 2 sesións, pero que chegará para ser titular o domingo. Hai futbolistas con molestias, Moedo é un deles con ese esguince, parece que, vendado, cando venda o tobillo que vai un pouco millor, vamos a ver tamén a evolución das últimas 48 horas, o mismo que Garrido e Agulló, estamos aí con algún problemiña que hasta ahora non tiñamos ou non tuvemos prácticamente durante a primeira volta, pero creo que con o esforzo individual deles podrán estar para o fin de semana. Creo que temos que encarar como é, non? É dicir, romper esta dinámica de 2 derrotas outra vez, gañar na casa, gañar a un rival que está na parte baixa da clasificación como estamos nós, marcharnos polo menos con eses 18 puntos antes do parón e faltando 2 partidos para terminar a primeira volta. Creo que ese ten que ser o noso obxectivo e para iso, traballamos e plantexamos o partido toda a semana. Un equipo que, creo que a clasificación non fai xusticia ao que fai nos partidos, un equipo que xenera moito fútbol, que ten moita calidad, futbolistas individualmente de moi bo nivel, que é un equipo que vai a polos partidos, que os quere dominar, pero que está un pouco pecando de ineficacia nas 2 áreas, non? É o que está penalizando para verse como está, pero é un equipo moi perigoso. Creo que máis que fixarnos nos números do Polvorín, temos que fixarnos nos nosos, non? Na nosa necesidade tamén de volver a gañar, non? Máis alá de si vende unha racha mellor ou peor, sabemos que vai a ser un partido complicado, porque nos conocemos os 2 rivais ben, porque, repito, enfrente hai un equipo que ten moito talento e que é capaz de xerar moito fútbol, e nós temos que ser moi fieles ao que queremos ser e minimizar errores para levar o partido ao noso terreo. Sí, a ver, eu tuve unha oportunidade de velos en directo un par de partidos, estuvemos analizando esta semana tamén varios partidos deles, sempre un equipo que ten incluso as primeiras ocasións dos partidos as teñen eles para poñerse por diante, pero moitas veces por moi pouco non son capaces de facelo. En canto lle castigan con un gol, está claro que é un equipo novo que o acusa moitísimo, non? Pero é un equipo, repito, que está en todos os partidos e capaz de dominar a maioría dos que leva xogados en esta liga. Ten futbolistas de moito nivel, non? A Dani Vidal, o propio Alex Ramos, Iago Novo, Cristian, Parga, futbolistas novos, con talento, con boas condicións para esta categoría, non? Os que xa tuvemos aquí, tanto Iago Parga como Cristian, 2 futbolistas que aquí deron un bo rendimiento, 2 chavales espectaculares, con Cristian, ademais, con ese problema que estuvo a vivir durante estes meses, puden estar en contacto un pouco para interesarme con él, parece que voltou aos adestramentos, supoño que será un poquinho máis larga a volta aos terreos de xogo, pero polo menos xa é unha boa noticia. Calquer cousa que lle pase a estes 2 futbolistas, calquer cousa boa que lle pase, eu me alegrarei porque son, sobre todo, 2 grandes chavales.
Bueno, o primeiro que se é un equipo que sempre está moi cómodo dominando, pois intentar que non teña o balón ou que o teña pois sempre con dificultades para facelo circular, sobre todo atacarlle, non? Creo que é un equipo que está incómodo cando ten que estar moito tempo en fase defensiva, que está incómodo cando non é capaz de manexar o balón. Bueno, pero para iso hai que facer tamén moitas cousas ben e sobre todo entrar moi concentrados nun partido que repito, si non vas ao 100%, este equipo che pode facer daño. Está claro que cando as cousas non están ben de todo ou están mal, como este caso, bueno, é importante o apoio de todo o mundo, non? Desde dentro, desde fora, a nivel grupal tamén entre nós, bueno, xuntarse, facer equipo, competir ben, foi facer o plan de partido que temos preparado, non? A afición sempre é importantísima, en estes momentos pois todavía máis. Non é unha final, nós temos 15 puntos, quedan 9 para terminar a primeira volta. Creo que chegado a ese punto sí que é importante facer un análisis de como vamos a chegar, con todo o mal que estamos, se chegáramos con 24 sería buenísimo, e se chegáramos con 15 sería moi malo, así que estamos na parte final de completar unha primeira volta, ver os puntos que somos capaces de facer, e nos quedarían outros 17 partidos despois de xogar estes 3, é dicir, ainda nos quedan 20 partidos de Liga como para falar dunha final, sobre todo nunha Liga que se moven diferencias tan curtas como estas, non de 4 ou 5 puntos, cando quedan 60 por xogar, me parece que unha final non é o término apropiado. Primeiro ser moi claro, non? Decir as cousas que fan ben e aquelas que non estamos facendo ben. Creo que se hai algo que me gusta cos grupos é non mentir, non vender fume, non vender, bueno, expectativas que non están cerca da realidade, non? Creo que somos conscientes dos erros que cometemos, da cantidad de goles que levamos encaixados, e tamén de que estamos en todos os partidos competindo, da igual que sexa o rival, temos sempre opción de ganar, pero nos estamos a veces, casi suicidando, non? Bueno, creo que por aí é por onde temos que correxir, o equipo o sabe, repito, non se lle esconde absolutamente nada do que é a realidade, concienciados de que temos que cambiar esta dinámica. Este último partido antes do parón, pois é a primeira oportunidade.